esta pregunta ou este tema, este asunto á comisión, pero desgraciadamente 3 anos despois teño que voltar trasladar unha pregunta relacionada coa residencia de maiores de Caranza, non? A residencia, por facer un pouco de resumo do traballo que fixemos durante este tempo e da situación na que se atopa, é unha residencia, como saben todas as súas señorías, pública de maiores e tamén agora xa de persoas dependentes, e o digo porque tamén teñen algúns doentes con problemas psiquiátricos que foron trasladados nos últimos anos. É un centro que está nunha situación a nivel de localización excelente, pero que é un centro que ten 40 anos de antigüidade e xa atopa xa nunha situación de deterioro bastante relevante. Nos denunciamos dende fai moitos anos as humidades, os problemas nos teitos e nos chans que aparecían rotos, a ausencia de luz natural en algunhas das dependencias e unha serie de condicións que, ao noso entender, non eran compatibles coa vida que as persoas maiores que residen neste centro levan no propio centro. Así que, no ano 2013, despois de reclamarse esta situación, a Consellería, por aquel entón, de Traballo e Benestar, anunciou as obras no verán e adxudicounas en novembro de 2013. Obras que se iniciaron en marzo do ano seguinte e que ficaron paralizadas en agosto de 2014. Esta deputada visitou o centro por primeira vez en novembro de 2014 precisamente ante a paralización desas obras. Unhas obras que, a tenor do que comprendía o proxecto, ao noso parecer non abarcaban xa a realidade das necesidades do centro, porque a Consellería daquela de Benestar defendía que se ían facer varias fases de traballos. Sin embargo, esa fase só comprendía obras en 2 plantas que significaron o peche de 28 prazas cos conseguintes desplazamentos de persoas residentes que a estas alturas algunhas xa faleceron e outras evidentemente levan xa moito tempo dende ese peche desprazadas. Esta situación de parálise a nos parecía alarmante ante as necesidades. Había 1.700 persoas en Galicia agardando por unha praza pública nunha residencia e trouxemos este asunto despois de visitar o centro en varias ocasións a debate nesta comisión e mesmo no pleno do Parlamento de Galicia. A realidade é que por aquel entón a señora María Jesús Lorenzana, secretaria xeral técnica da Consellería de Traballo e Benestar, hoxe na Consellería de Medio Ambiente, nos informaba ou nos dicía que o problema era que apareceran a maiores unha serie de desperfectos ou unha serie de complicacións na obra que necesitaban de obras maiores e que o modificado que se propuña non era aceptado por parte da empresa, non podendo superar o 10% do importe total según a Lei de Contratos do Sector Público. O problema é que, ao noso entender, non se tramitou pola vía de urxencia un trámite que era moi necesario para avanzar as obras e, polo tanto, ese retraso producía múltiples afecta a unha comarca na que só hai unha residencia, neste caso a residencia de Caranza, para toda a comarca unha residencia pública para atender as persoas maiores. A realidade é que as obras estiveron suspendidas dende agosto, quedaron inutilizadas esas 2 plantas, voltamos traer a finais de 2015 este asunto a esta comisión e todo seguía absolutamente igual. Iniciada xa esta legislatura e vendo que as obras seguían sin rematar e que non seguían sin abrirse esas plantas e, polo tanto, sin poder facerse uso desas prazas, desas 28 prazas, solicitamos esa visita e voltamos a estar na residencia en maio de 2016 nunha nova visita. A realidade cal é? As plantas nas que se fixeron as obras están rematadas, sin embargo, seguen sen poderse abrir. Entendemos que porque non se recepcionou a obra, co cual non comprendemos como despois de 3 anos siguen sin poder estar a disposición esas 28 prazas. Pero o peor de todo é que o que nos atopamos é que o deterioro avanza no resto da residencia e
non só hai problema con esas plantas que están pechadas, sino que dun total de 191 prazas que ten o centro residencial, só se están utilizando, só están cubertas 96, a pesar da demanda de prazas que había. Polo menos era así no momento en que eu mesma visitei o centro. Xa digo, maio de 2016. É posible que esa cifra variase a día de hoxe. E, polo tanto, non podemos comprender coas necesidades que hai de prazas públicas como esas plantas seguen sen abrir e como non se cubre a totalidade das prazas existentes. De feito, as propias traballadoras do centro decían estar preocupadas porque non comprendían que non estivese cheo o centro coas necesidades que hai e temían que a Consellería de Políticas Sociais decidise non abrilas, trasladar residentes a outros centros ou mesmo pechar o centro público. Polo tanto, hoxe voltamos preguntar á Xunta de Galicia cando ten pensado abrir as plantas pechadas polas obras. Entendemos que unha neglixencia que 3 anos despois de paralizar esas obras, 4 anos despois de anunciar esas obras, as plantas sigan a día de hoxe pechadas coas necesidades existentes. Pero é que, ademais, queremos saber tamén cando se van a realizar o resto de obras pendientes no edificio, porque o que nos atopamos é que o deterioro avanza na residencia pública. E o resto de plantas están a día de hoxe cunhas necesidades semellantes ás que tiñan as que se iniciaron nesa primeira fase das obras. Pero que é o peor? No momento en que se paralizaron as obras e a Xunta trasladou que non podía incrementar o custe dese concurso para non incurrir nunha ilegalidade, o prezo, digamos, polo que se licitou a obra era de 1,6 millón de euros. Nós xa denunciamos, cando se voltou licitar ese concurso, que era unha desvergoña que se licitase o seguinte por 1 millón de euros, cando a xustificación era que 1,6 non chegaban para poñer en práctica esas obras iniciadas nesa primeira fase do proxecto. Que sucedeu? Que parte do que estaba proxectado quedou sen facer. Eu estive no centro, o chan do hall de entrada sigue igual de levantado, os problemas en lavandería siguen sendo os mesmos, e realmente prácticamente o único que se fixo foron as obras desas dúas plantas e o cableado eléctrico do edificio, que certo é, tiña unha situación bastante lamentable. A maiores hai outro problema, e remato xa, e por eso preguntamos se a Xunta ten pensado cubrir as demandas do persoal do centro, porque, desgraciadamente, hai eivas moi relevantes, non se siguen cubrindo as baixas e as vacacións, seguimos tendo problemas de ratios de persoal e eu traslado e remato xa. Me pareceu, a verdade eu a anterior vez non o tiña preguntado, pareceume bastante triste que para un centro de 191 prazas só exista un fisioterapeuta, un monitor ou monitora de tempo libre e unha praza de terapeuta ocupacional que estaba sen cubrir, sen psicólogo ni psicóloga, 191 residentes que pode acoller o centro e prácticamente non hai persoal suficiente para atender as necesidades dos nosos maiores que están nese centro. Polo tanto, agardo as respostas. Moitas gracias, presidente. Moitas grazas, señora Solla Fernández. Para responder, ten a palabra o secretario xeral técnico de Política Social. Boas tardes, señora presidenta. Os efectos da resposta